Pontevedra pon en marcha a iniciativa Atende ao Teu, un programa municipal no que os máis pequenos serán os encargados de dar visibilidade e poñer en valor os comercios de proximidade. Farano nunhas jornadas fotográficas nas que percorrerán diferentes establecementos da cidade buscando a instantánea perfecta. É unha actividade fundamentalmente que se vai facer na rúa, percorrendo as rúas que forman parte destes roteiros, e logo puntualmente entraremos nos comercios que se prestaron a participar nestas primeiras xornadas para que os nenos interactúen cos comerciantes, poidan ver a tenda e poidan facer esas fotos con esas cámaras digitais que lles entregaremos e que tamén un material individual, porque polo que tampouco hai problema de compartir, nin de tocar, nin nada. Atende ao Teu celebrarás en 2 jornadas nas que haberá grupos de 8 rapaces por sesión. A primeira o 17 de outubro e a segunda o 24. Cada día haberá 2 rutas pola cidade, unha ás 10 e outra ás 12. O obxectivo é que os máis pequenos logren mostrar a través de diferentes fotografías os beneficios de mercar no comercio local. O obxectivo destas xornadas é que os nenos coñezan algunhas. Evidentemente non pudemos chegar a todos os comercios de todas as rúas que imos percorrer, pero poidan coñecer esas tendas e achegarse un pouco á cultura do comercio local e coñecer determinadas tendas que tamén contribúen a fomentar unha cultura de consumo máis sostible, pois as tendas de segunda man, as tendas nas que se venden produtos a granel que non utilizan plásticos nos seus envases, etc. Outra forma de consumir. Con todas as imaxes realizadas ao longo desta campaña, o Concello creará unha pequena exposición a mediados de novembro. Despois destas 2 xornadas, máis ou menos a mediados de novembro, farás a exposición. De novo, a nova normalidade obríganos a tamén unha exposición digital, non? Pero tamén faremos unha exposición física, o lugar axeitado, que tamén podemos aí cumprir as medidas sanitarias sen ningún problema, é o mercado de abastos, pero como digo sempre, o mercado de abastos na súa totalidade, non soamente o primeiro andar con o espazo gastronómico, sino tamén o andar de abaixo, as bancadas, non sabemos como se colocará todavía esa exposición fotográfica, pero na entrada, en alguna zona das bancadas. Esta iniciativa levarase a cabo en colaboración co colectivo Taller Abierto. Todos os que precisen máis información poderán poñerse en contacto con eles a través do correo electrónico contacto@tallerabierto.info.